non se é consciente do duro traballo que realizan as mariscadoras ata que o ves en primeira persoa. Como non todo mundo pode dedicarse á profesión e baixar con elas ao mar, unha mariscadora de Cambados, aínda que pertence á cofradía do Grove, encárgase de visualizar o seu traballo. Ela é María Fontán, e dende 2019 publica nas redes sociais fotos e vídeos das súas xornadas de marisqueo. Pois gustame enseñar o meu traballo, que moitas veces é o que di a xente, de o marisco é caro, pero tamén que vexan un pouco a parte de o traballo, que como moita xente que o marisco non ven do supermercado. Hai xente que está unha mañán, faga sol, choiva ou vente, temos que estar aquí todos os días. Os seus vídeos móvense entre as 5.000 e 10.000 reproduccións, pero hai unhas semanas gravouse traballando en metade dun temporal e as reproduccións rondaron as 300.000. Foi un día que facía moito vento, non esperábamos que fora chover ni nada, chegando xusto abaixo á playa de todo, empezou, xa vías vir de lonxe unha nube que viña cargada de agua, e foi en plan, vou intentar gravar a ver se non quedo sin móvil, e de repente que un chaparrón que nos deixou a todos durante media hora que foi apoteósico. Con estes vídeos, ademais de mostrar o seu traballo, María tamén quere poñer en valor o oficio das mariscadoras. Pois que lle den valor, e máis é un traballo tradicional, que leva, non hai a maquinaria, a ferramenta que usamos é a mesma de toda a vida, así que agora poderon cambiar os traxes aos neoprenos e tal, que non é como antes, pero que vexan que é un traballo de toda a vida e que non queremos tampouco que se perda, e que queremos que a xente que o valore. A resposta da xente tamén é moi boa, especialmente daquela que non coñece a labor das mariscadoras. E eu creo que eso, eu creo que na xente influye un pouco. En plan, moita xente dime nos comentarios e así que me din que agora non protestarei a hora de comprar marisco que diga o que caro está. E non de comprar con bo gusto porque sei o traballo que leva. María tamén desexa que as administracións sexan conscientes das dificultades que teñen no seu traballo as mariscadoras e que aumenten así a súa protección. Pois eu penso que sí, para que vexan que é un traballo duro e que as enfermedades que son a causa deste traballo, do frío, que sei, a reuma ou a artrosis ou dolores de espalda, que son de traballar, non que nos valoren ese que sean, en plan, enfermedades non comuns, sino laborais. María continuará realizando vídeos xa que lle permite mesturar as súas dúas paixóns, o marisqueo e as publicacións en redes sociais. Os interesados ou interesadas en ver o seu traballo poden facelo a través das diferentes redes sociais no perfil de Mariscadora 2.0.